A este propósito, será ben registrar aquí unha anécdota que pon de vulto a inconsistencia do internacionalismo mal dirixido. Chegamos unha vez ás minas de West Virginia nos Estados Unidos, onde traballaban moitos galegos. Un deles avisounos que non consentiría que ali propagásemos o galeguismo, porque para el non había máis patria que o mundo. Pero fixémolo chorar ao lembrarlle a fermosura das nosas paisaxes, a beleza dos nosos movimentos, a ledicia das nosas festas, a doçura das nosas cantigas, a sabiduría dos nosos refráns, a quentura dos nosos fogares, a bondade das nosas mulleres, a xusticia das nosas reivindicacións e a humanidade do noso espírito. E aquel terrible internacionalista acabou por confesarnos que Galiza era o mellor país do mundo.